Moitas veces comentamos que a Galicia rural sofre dende hai décadas unha sangría demográfica, pero hai un concello ourensán onde en 20 anos a poboación baixou a metade, mentres a cabana gandeira se duplicou. En Montederramo hai 10 vacas por cada veciño. Será o paraíso bovino de Galicia? Compañeiros, estamos no Concello de Montederramo, Concello da provincia de Ourense no que máis vacas hai. De feito, mirade por lá. Aquí, neste Concello, hai unhas 7.000 vacas e apenas unhas 700 persoas. Vemos algunha persoa como aquel cabaleiro. Hola, cabaleiro, que tal? Imos preguntar despois, pero hoxe imos coñecer toda a realidade sobre Montederramo. Para un momentiño. Resulta que hai máis vacas que a persoas neste Concello. Ahora, Antes non. no. Antes que pasaba. Aquí había sobre 3.000 e algo personas. Hai 60 anos que estou aquí en Monterramo. O pueblo é moi grande, pero, mira, agora no inverno marchanse cos fillos ou por onde sea, non queda xente. Queda máis cariño unha vaca ou unha persoa? Bueno, depende como se mire, entende? Hai veces que o cariño que che dá unha vaca non che dá unha persoa, non? Moita xente, sí. E máis neste pueblo igual. Como é o cariño da vaca? A vaca é que, como che colla cariño, quérete. E a persona, se te quere, sí, pero se non te quere, jódete. Pasa en Montederramo que hai máis vacas que a persoas. Bueno, pois é un concello, hai poucos habitantes, hai moito gado, a xente nova dedícase moito a traballar no campo. Saberíasme dicir cantas vacas pode haber en Montederramo? Hoxe aproximadamente sobre unhas 7.000 cabezas, 7.000 Persoas? vacas así, censadas sobre unhas 700, ou así, máis ou menos. Sí que hai 10 vacas por cada habitante. Sei que sí, sei que sí. Aquí non hai xente que... Pois, e agora menos, se fora amanhã cedo, ou así, que ven a xente a médico por aí, sí. Moita xente non dá o cariño da vaca. Sobre todo cando estás conducindo e sae fora para saudarche. Aí é un cariño increíble. Hai personas que non che dan o cariño que che dan as vacas, pero... Ves, xa pensaba, O cariño da vaca é, digamos, único. Moi riquiños os veciños e as vacas tamén de Montederramo.